Para falar alto e que non entrar sempre fuerte e tal, temos que facer un grito de guerra todos os días antes de empezar. É como é o grito ese de O grito de guerra, poñemos as mans así, como as equipos de fútbol, e berramos 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten o gato? Quen facía iso? O equipo da tua aldea. Estás de coña. Sí. Isto é correcto, é Isto verdade. é correcto, senón que o poñan en comentarios. Vale, a ver, entón hai que poñer máis así. E agora os dous xuntos. 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten o gato? Eu creo que quedou bastante ben. Vale. Benvidos a Todo Mal, o programa que quere comer castañas sin pincharse cos ouriços. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar a doce enorme falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Ah, non, xa está feito antes. Perdía que era a juga. É unha moi boa frase esa que está pasando moito en Galicia. Que hai xente que quere comer castañas sin pincharse cos ouriços. Sí. É unha boa metáfora para dicir que queres non traballar e ganar cartos igualmente. Sí, claro. Non é así como un refrán Sí. inventado por nós. Sí, claro. Pode ser Bueno, a mí que- sí se decía. Porque eu creo que temas de castañas están todos moi usados. Pode ser. Pero volvamos ao tema, deixemos as castañas, volvamos ao tema do grito de GRS. É verdade que o equipo do Dodro, do fútbol de Dodro, bueno, o equipo de Dodro non se lle pode chamar fútbol, ao que se xoga en Dodro. É fútbol, é fútbol. Pero é máis boxeo que fútbol, pero de verdade que fan eso antes de empezar os partidos. Nunha época fixeron, ou eso foi o que me contaron a min. E grita 1, 2, 3, 4, cantas pernas dá un gato. Pero que sentido ten ese? 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten o gato? 4, está ben? Pero que sentido ten? O sea, que grito de guerra é? Es un grito de guerra é... 1, 2, 3, 4, los mejores! Unha cosa así. Pero por exemplo, nin o Dodro, nin o Raris, no que xogaba eu, podemos dicir los mejores, porque sabemos que non. Só medio podrá o Barcelona de Flick, pero en regional non podes andar dicíndolo. Ti tens que pensar que ti cantas o grito de guerra, hai 22 personas do equipo rival escoitando que dis. Tampouco podes decir, Ay, no, que andar somos por- los mejores, chachi piruli. Andar por aí dicindo 1, 2, 3, 4, cantas pernas dá un gato. A ver, por favor. Cantas pernas ten o gato. Ah, vale, o gato, un en concreto. Claro. Que hasta pode ser un gato coixo que teña só 3. Bueno, pero a mí parece mellor que o noso, que era 1, 2, 3, Raris. Era moito máis sos. Eu A verdade é que cantas sí. pernas ten o gato. A verdade, creatividade é. A mí parece maravilloso. Sentido cero. Sentido todo. Que sentido ten? Vamos a facer as cousas ben, vamos a ser lógicos, os gatos teñen 4 pernas, nós temos que ir as cousas ben feitiñas desde o principio hasta o final. Bueno, non quero bueno. florituras, non quero tonterías, quero 1, 2, 3, 4. Cantas pernas ten o gato? 4. Non sei así, igual. Bueno, eu non estou moi a favor dese grito de guerra, pero vale, está ben, vale. Tamén manda carallo que me veñes ti a explicar a mí como son os gritos de guerra en Dodro. É que eu, Galicia soy yo. Lévalo tatuado. Porque cando se falan de Galicia hai que facelo en castelán, como fai a xente en Facebook. Cando dis algo bonito de Galicia, tens que dicilo en castelán, senón non vale. Si non vale. Bueno, que tal estás? Que tal estes días todos? Brutal. Brutal? Fixen unha cousa que facía tempo que non facía. O que? Subín ao pueblo. Ao pueblo. Nos chamamos o pueblo a Santiago. Ai, para mí o pueblo é patrón. Bueno, eso supoño que alguén, pues, o pueblo será Carballo, noutro será Negreira, noutro será Ribeira de Piquín, ou como lle chamo. Claro, para mí o pueblo é patrón, para ti é Santiago. O meu pueblo é Santiago. Subín ao pueblo, que facía tempo que non iba a unha urbe, nin a Santiago. Claro. E vin unha cousa que me deixou acojonado. O que? Quedei a cuadros locos, porque claro, vas cumplindo unha edad e vas deixando de ter contacto con xeracións anteriores. Sí. E resulta que ahora os chavales de 15, 16, 17 van vestidos como íbamos os chavales de 15, 16 e 17. Pero pasan os anos e volvedes para atrás, hijos de puta. Ah, que... Volveron uns pantalóns enchirmos Ai, sí. e feísimos, Sí. que se che molla todo de abaixo. Eu teños. Eu non teño 15 anos. Pero, como pudo volver esa mierda? Que xa todos... Hostia, eu cando viñeran estes pantalóns así pitillo, non os mega apretados... Os skinny. Non eses, Nin os super skinny, non porque estes- viñaron os skinny e depois os super skinny. Viñaron un segunda piel, Sí. que se sacan como o papel das magdalenas, que eu non sei que... E aparte a xente, dá igual o corpo que teña, mandaba os skinny eses. É verdade. Iba a xente apretadísima. Os skinny foi o peor, eso inventou-nos o demonio, os skinny. Pues aí. Ese foi un invento que dixeron, queremos matar persoas.
pois invente os skinny. O sea, está o demonio pensando cal é a tortura que se pode facer ás persoas, os skinny. E mira que eu fui desas persoas que sufrín os skinny, pero que ahora paseime moi elegantemente á pata de elefante. Que se chama así, pata. Bueno, pois eso, que os apretaditos, os skinny, vale, ese ande Se me interesa o que dijo, vai un podcast. Porque vou acabar a decir isto que está dicindo. Pero antes, despois viñeron uns que eran normales, pero un pouco apretaditos abaixo. E todo foi como en plan, que bien. Sí. Por fin me uns pantalóns que son bonitos de ver. Sí. E coño, agora os chavales e di, no! Eu quero ir feo, a propósito. Porque eu cando levaba pantalóns anchos é porque ibas á tienda e había pantalóns anchos. Entón, que faz? Comprar o que hai. Porque eu non vou andar subindo ao pueblo 15 veces con miña nai con 3.000 pesetas para comprar un pantalón. Ibas unha vez e salías co pantalón dali, Sí. E non se iba a volver outro día a comprar o pantalón. Pero agora os chavales que van ao centro comercial, que hai 27.000 tiendas, e que poden ir a calquera, que poden mirar, e collen e dixen, o má feo, Pablo. Por que fan eso? Chavales, roupa que se vexa... Non. Sí. A parte fano xente que ten bo corpo. Porque se me dixe, eu, por exemplo, ahora que teño un barrijón, compro sudaderas que me quedan grandes. Oversize, que lle chaman. Oversize? Que eu entendo que é oversize é tapar a grasa. Sí. É unha traducción así ao ojo. A grosso modo. Sí, sí. Pero entendo que, pero se estás de puta madre, é delgadito, tal, non sei que, manda yo teu pantaloncito ben, apretadiño, aí, ben, a tua sudaderita que se vexa que estás cuadradito. No! Oi manda un pantalón que aquilo parece a lona das fresas, e por riba poñeme un poncho e aí voi todo un macanudo. Que sentido ten? Carallo, que hai xente, ti estarás en contraposición miña, pero hai xente a que lle queda ben. Eu poño eso... Porque ela é de skinny. Caeu o deportivista. Pero hai xente a que lle queda ben. Eu poño esa roupa e dou unha pena, dou unha tristeza, dou un asco. Eu creo que xa porque xa eres vella. Ti crees? Ao cumplir 30... Eu pensei que era porque non tiña sentido do olfato, nin do gusto, nin do look. Sentido da moda. Eso. Como che complicou esa frase. Non teño sentido. No, é porque cumpliches 30. Ao cumplir 30 faz truc. No, xa con 20 non me sentaba ben ese tipo de roupa. O que che sentaba ben con 20 era o tequila. É verdade. Nin o vodka negro. Bueno, entonces que foches ao pueblo e eso foi o tema. Que me sorprendeu loquísimamente que os chavales anden así vestidos, a roupa que non queríamos nós. Pero porque é cómoda, ahora a xente quere comodidade. Sí, non era cómoda. Mira que camiseta oversize levo. Por qué? Porque é bonita? Non, porque estou cómoda. É porque levo un mensaje subliminal que me gusta levar a traballar. Non é subliminal. É a mesma mierda diferente día. Mas eso non é nada subliminal. Pero está en inglés, e para que non sabe moi ben inglés, dalle duda. Así. Poden ir same shit, different day. Podes ir cajua todos os días. Pois o que queria dicir que non son cómodos, son enormes, sentas, te estás incómodo, o agua era tanta tela aí sobrante, despois en Santiago, que se leve esa roupa un fulano de Granada, bien, pero ti sabes como chegan eses baixos de pantalón á casa? Sí, hasta rodillas. Porque aparte, é como se fora un sobao Martínez. Ti comeches sobao, sí. Ti polo sobao no café e mételo hasta aquí, pero a hoja o leite chega hasta aquí arriba. Os pantalóns se pasan así. Ti vas andando e non pisache ningún charco, pero de repente tes a hoja hasta a rodilla. E dices, si non metín eu o pé hasta a rodilla. Pero é como se o pantalón fora facendo... Ten razón. Entonces, eu xa digo, chavales, non, porque non me fan caso, pero padres... Vigilarme eses rapazes que roupa me compran. A verdade é que si é. E sobre todo, Amancio Ortega, deixa de putear na xente, que isto xa falamos moitas veces. A culpa é dele que saca esa porquería. Se non lle pos na tienda, na compran. Pois moi ben. Un alegato moi... O sea, chama moito a atención que Telejaite este pendiente da moda, pero bueno, un alegato... Non, foi algo que non estou. Por eso me sorprendeu. A mellor isto leva pasando 2 anos. Eu entrei ahora porque subín ao pueblo e vin quinceañeros, que eu facía que non vía un quinceañero. Estás dicindo quinceañeros, pero creo que teño 25 anos já. Quinceañeros. Eu pensaba que os quinceañeros eran como o velociraptor. Que viñera un meteorito e que o lambera todo. Pensei que era cantaba que sí, con bracitos encorvados. Sabes que é un velociraptor? Por que non andan así? Sí, creo que sí. Pois entonces... Ou polo menos nas películas é así, son moi graciosas. Os quinceañeros. Tamén. Bueno, pois moi ben, alegre. Esa foi a miña semana e depois cubrir Excels. Excels. Sí, pero bueno... Eres unha administrativa? Sí.
Pero non do Sergas, que son as administrativas boas. Porque administrativo eres igual en todos, pero do Sergas adianta unha cita. E eso canto vale. Pero en plan, eu son administrativo, eu son administrativo do Sergas, carallo. Carallo, podes vender favores por aí adiante. Claro, é como se... Eu son Vender favores, mira o meu concepto de facer favores. Os favores cobran, sí. É como son delantero centro. Do Real Madrid, carallo. Os administrativos do Sergas son así, son o Real Madrid dos administrativos. Pois é. Que é nada de cubrir Ercel, que é unha cousa apasionante. O Ercel é un programa Imos entrar nisso. Dos que hai, o Ercel, o mellor, La Revuelta e o Ercel. Son os programas que máis me gustan a mí últimamente. Ti non saludar nada, non comentar de como se non me preguntas que tal. Que tal a semana, Carla? Podesme preguntar sin tanto rin-tin-tin. Que tal a semana, Carla? Podesme preguntar sin ser unha presentadora da Gallega. Carla, que tal a semana? Bueno, podesme preguntar sin parece un actor porno. Ten moitos registros, Para ser o que eres. Carlita, como foi a semana, loco? Esa justo ben. Pois eu nada, eu pensei que nunca iba a dicir isto, pero chegou un momento. Ai, confirmouse. Traballei moito. Oh! Traballei. Ojalá te confirmaras. Ojalá me confirmara. Traballei. E nada, é que xa sabes que estou en Narón, emigrada, entonces... Non sabía, pero a tope. Si, dixo a semana pasada. Ah, sí? A semana pasada contei que iba a emigrar, no anterior programa contei que iba a emigrar. Ten moito mérito que facemos un podcast xuntos, pero independiente. Non nos sabes, non chegamos a oír nunca o que digo outro. Entón marchei para Narón, bueno, non sei se a Narón, se a Ferrol, bueno, por aí, por esa zona. Con que sepan eles. Claro, é que estou vivindo alá, estou traballando, e así, facendo un programa moi divertido. Estás vivindo alá? Vivindo alá. Onde vives? Nun hotel. Estás vivindo nun hotel? Como as famosas, as celebrities que se drogan nos hoteles e aparecen mortas. Guau! Xa. Ti drogarte. Pero intenta... Estou vivindo como unha famosa por todo o alto, nun polígono de Narón. Guau! Estamos eu e Britney Spears. Guau! Ou Natalia Ote, a Britney Spears gallega, non é gallega. É que se pasa tanto en Galicia que eu xa confundo. Entonces, así. Como é vivir nun hotel? Que eres como José Mourinho ou como Brad Pitt? A verdade, vivir nun hotel é como vivir na túa casa, pero sin que che importe que cheguen os zapatos chos de terra. Porque ao día seguinte o aparece limpio. Que maravilla! É como un pouco como teus pais. Solo que sin dar explicación. Tal cual. Buah. Sí. Mira como se solucionaba o problema da vivenda. Todos para hoteles. Claro, entonces é moi divertido. O sea que se cho pagan, recomendas vivir nun hotel? A verdade é que non. Acabas un pouco... bueno, ahora os meus amigos son todos camioneros. E policías locales. Policía local? Están sempre tomando un café ali. Pero non porque sea un hotel. Bueno, porque hai un bar do hotel e están ali, eu que sei. É verdade que policía local non te llorar, Eu non lle preguntei. Como policía local nun atraco a mí non ves, pero nun bar... Entonces, ahora convivo con policías locales, con camioneros, e con un grupo de japoneses. De Japón? Sí, non sei por qué había... Hai japoneses en Narón? Nese hotel concretamente, sí. Coincido con eles para cear e para almorzar e así. Ostras, pois fíjate ben neles e contanos para a semana que fago japonés. Vale. De distinto. Vale, en principio... Teñen cámaras destas de poñer o ollo? No, o que pasa é que é moi divertido velos comerla con congrelos. Choque de culturas. É que Narón é outro mundo, cando vais xa o saberás. Vale, a ver se me invita a gente de Narón. Como se chaban os de Narón? Ai, é que ainda non saquei o pasaporte. Ainda non teño o empadronamiento. Pois se alguén é de Narón ou conoce o gentilicio, interesa. Naronés, era? Naronés. Naronés. El monstruo Naronense. del monstruo del Naronse. Non sei. Como Nessie. Ferrolán. Vamos dicir Ferrol. Estou en Ferrol, mellor. Que? Non quero que lle faja gracia. É lá como se digo no Ferrol. Se a ti te chamo patronesa. É que aparte enfermei. Todos son penas. Pasoume todo. Sí, a verdade é que estou bastante triste. Estou bastante baixa de moral. Vale, pois eso a xente non lle interesa. E como se suele, como se che din os psicólogos da pública, se estás mal, ponte ben. Bueno, veña, vamos a falar de historias. Por onde empezamos? Vamos a empezar por unha sorpresa.
Sorpresa! Sorpresa. Ai, O outro sorpresa. Pero que me trexeche un regalo? Sí. Porque me botabas de menos, claro. Claro, Ah, hombre. no. Mucho vou botar de menos que estives un día a semana. Bueno, pero... E eso, bueno, eso está pasando, que agora vemos unha vez cada 15 días. Pedimos disculpas, e non é culpa de ninguén. Os dous temos ganas de facelo sempre, pero a veces hai Como que te mojado imposibilidades. de lo sempre? O podcast, eu sempre, Ah, eu vale. faría un ao día, se puidera. E o outro tamén. Bueno, entendinme. O sea, unha sorpresa. É unha Que hai sorpresa. unha chamada con Luquitas Pérez. Vas-me poñer en videochamada con Lucas Pérez. Sí, é o teu sueño e cumplincho. Ah, O outro día falaste de que Cristiano Ronaldo era teu ídolo e eu dixenche que eras como ele porque levabas unha camiseta co teu nombre. sí, E encantou. pensei eu, como sería Carla se fora Cristiano Ronaldo? E tenemos el documento. Non me jodas. Sí. Despois poñémoslo aí para a xente. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Ai, non me queda feito está. Oye, pero eu sería guapísima sendo Cristiano Ronaldo. Sí, Non, sí, a verdade que está que nin Dios. encántame, ai. É que nacemos para ser un... O sea, non un para o outro. Nacemos para ser un e máis o outro. Sí, de Imagínate a Cristiano Ronaldo facendo o podcast e estando vivindo en Narón facendo un programa para a gallega. E ti mentras non mandas a Georgina. É que sería precioso. Dí que vos cambiades, que facedes un tú a Boston, yo a California. Yo a Abu Dhabi, tú a Narón. Me gusta. É precioso. Hai que mover eso. Héctor, móvenos eso. Sí. Temos que deixar de cambiar de staff, sempre estamos cambiando. Sí, non se vai parecer... A xente vai pensar que é mentira. Cando non é nada. No, por supuesto, temos aí. Héctor, que tal? Ai, ai. Escoítase ben? Si, está grabando? Pero Héctor non é o produtor. Ora que é o de Héctor, cámara. Héctor vai dando... Xa que hai varios Héctor. Entonces, unha vez que fixen ese, dixen eu, e como sería Ah, que hai máis? Carla Esteban? Carla Esteban. E dices, Por mi hija mato. a verdade é que é bastante inquietante. Verdad? Ostras, é unha mezcla con Leticia Sabater. A verdade é que sí. Eu, o que me queda claro... Que despois me de ver- quedan os pendientes de Aros Grandes. Porque mal che queda o rubio platino. Menos Verdad? mal que non toca nunha orquesta. Está che dando a vida. Ai, pero moi ben, descubristeis Sí. unha aplicación moi chula. A verdade é que si ponte unha tarde maravillosa. Podía estar escribindo cousas para podcast, pero prefiero vacilar. Moi ben. E fixen un último para joderche. Ah, porque o resto era para... Outra para lavarte, Claro. obviamente. A verdade é que son dos meus ídolos, Belén Esteban e Cristiano Ronaldo. Claro, entón ahora fixen o teu archenemigo. Quen? A persona que máis sufrimiento che dou nunca. Que máis sofrimento me Sí, dou nunca. como sería Carlita Aspas? Gracias afición, ya llegó la primera, vamos a seguir con esta racha tan buena. Un abrazo y a la Celta. Ai, que mal me queda ter entradas. Eres orellana, de Xaguas Pasas orellana. Non sabes que non, pero... Ah, pero eu sería de home, sería moi guapa. A Moi verdade é que guapo. mellor as está Xaguaspas. No que penso. Eu nacín para ser home futbolista. Non che parece? Sí. Perdón. Que fuerte. Nada, pues era eso. A ver, pois encantou unha sorpresa, moitas gracias. De nada. Eu contigo polo que sei non fixestes, verdad? Non lle vin sentido. Vale. A hora de putear, nunca vi sentido putearme a mí mismo. Xa, tamén é verdad. Bueno, E aparte, vou decir a verdad, danche 3 gratis e depois hai que pagar e dixen, pois con estes 3 tiraría. que gallego eres. Efectivamente. Bueno, que máis? Vamos a falar hoxe esta semana, outra vez vamos a actualizar a que anda Beckham, pareceche. Me parece bien. Que estuvo facendo Beckham? Que últimamente está moi parado. Beckham. Beckham non para. No, pero estuvo Ganou parado no tema de ganou a Copa do Sarda lá de... Como, de como? Estados... El ten un equipo. O Miami. E ganaron a Copa Unha do... camiseta moi bonita, por cierto. Porque, sí. Está bonita. Non sei cal é. Pero ganaron un trofeo, unha Copa do Sarda lá. Non será a Copa do Sar, pero ven dando lá un trofeillo destes. Con Messi e todo. Ah, moi ben. O sea, que Messi ganou a Copa do Sar de Estados Unidos. Sí. Moi ben. De la mano de David Beckham. Joder, Entonces Beckham ao mellor un fresquito zombouse. Co tema de que ganaron Como unha Copa. como cando gana o Real Madrid a Champions e sale Terelu cas copas de balón. Claro. Cas copas de balón que son gin tonics. Entonces, eu entendo que houve esta chamada de presidente de equipo de regional a muller en plan
hai que ganar os chavales. Queren que vaya con eles. Os chavales non importa que vaya, pero os chavales queren que vaya con eles. E vou deixar solo depois da temporada. Teño que ir. Tens que entender que teño que ir. Pois deixoche o que fixo Beckham. Porque hoxe, isto é moi serio, ponte en plan serio. Hoxe veño a quitarlle o carné de galego. Eu non teño modalidade seria. Non tens modalidade seria? Como se fai serio? Ponte así serio. Hoxe vimos a quitarlle o carné de galego a David Beckham. Ostras! Ai, non. Estás segura disso? Igual, é destas decisións que había que tomar entre os dous, a mellor. Non, hoxe quitamos o carné de gallego a David Beckham. E dirás ti, por qué? Por qué? Aí está, sin presión alguna. Porque puxo outro día un vídeo ás 8 da mañá, un vídeo en Instagram dicindo que a mellor forma de empezar o día era facer exercicio. Atreveus a tanto. Ti parece normal. Que vergüenza. Pero ejercicio de gimnasio, de... De levantar pesas. Venga, hombre. Recén levantado, tipo, ponse a facer as súas pesas e di, esta é a mellor forma de empezar o día. Eu recién levantada, non me levanto nin a min mesma. Para andar con objetos. Andar con objetos. O sea, é que non ten xeito de ninguna clase. Eu, vou te digo a cousa, eu son destas personas que hasta a cuarta ou quinta alarma que sona no teléfono non revivo. Sabes? Hai que mirar o pulso para ver se estou viva, se estou respirando. Eu, hasta que me sona a alarma 7 veces, eu non me levanto, non abro os ollos, non movo un solo músculo. Non se me move nin o páncreas. Hai que despertar o páncreas. Vale, entonces, e vai quedar así Beckham sin ser gallego? Vai ser completamente sin nada. Non lle quites que tan jaliñas, home. Un home que tan jaliñas, para un gallego guapo que tiñamos. Se non un gallego guapo vai volver a ser Juan Pardo. Pois a min levantarme e facer ejercicio parece a peor forma de empezar o día. Solo empeoraría estar dormindo e que te despertaran cunha carta da DGT. E che viñera a tua nai á habitación en plan, tes esta carta, meu cogo, tío. É que tal cual, O sea, xa levantarse para traballar o jodido. Imagínate. Imagínate para ir por riba. É que solo se empeora. A mí solo me parece peor que te levantes e que che diga ao lado da cama buenos días, cariño, e sea Mario Conde. Sabes que o Mario Conde eu pensaba que era un vampiro? Sí. De neno eu pensaba que o Mario Conde era un vampiro, porque levaba o pelo así para atrás. Cara siniestra. E apellidábase Conde, e eu pensei que os Conde todos eran vampiros, polo Conde Drácula. O Conde Mario, non? Claro, e este era o Conde Mario. Os condes, para min, son todos vampiros. Todos, Mario Conde, Patricia Conde, que é moi blanca de piel, iso ten que ser vampiro tamén. Bueno, pois entonces eu, como non lle quero quitar o carné de gallego a Beckham, eu sí. Eu non lle quero quitar. Entón, como non lle quero quitar, imos a enseñarlle a Beckham, porque o que hai que facer cando alguén non sabe é enseñarlle. Entonces borramos o de que lle quito o carné? Non. Nós dimos dicir o que ten que facer. Vale. Se non mellora, quitámoslo. E se mellora, devolvémoslo. Vale. Bueno, o que creo que dixíamos cousas contradictorias, pero para adelante. Mensaxe institucional para David Beckham. Se queres ser galego, non podes recén levantado ir ao gimnasio. Un galego de verdad, o que fai é, recén levantado, pois, por exemplo, o que fai? Pois cagarse en Dios. Eu, por exemplo, eu levanto e me digo, cago en Dios. E xa sin levantarte da cama. E xa me levanto con outra, xa porque como, cago en Dios. E xa te levantas e xa está, e faz o teu día normal. Pero é unha forma de expresar o teu descontento hacia a situación de ter que levantarte ás 7 da mañá para ir traballar. Claro. Con unha sola e breve palabra. Eso é ser galego pola mañá. O galego pola mañá fai eso, por exemplo. Ou levantaste e tomas un chupito de caña e un chourizo. Que é o que din todos os vellos de 110 anos que fan, cando lle din, cando van ali a Gallega, ou a voz de Galicia, lle din, é usted como fai para vivir tanto? Un chupito de aguardiente polas mañás. É o que din. Iso vai te gallego e inmortal. Ou un vaso de viño, sí, tal cual. Nada máis levantarte, coges o móvil, grupo de WhatsApp dos radares, e se ves que non hai ningún radar, durmes 5 minutos máis. Claro, iso é boa. Técnicas. Técnicas, sí, de princesa. Outra cosa que podes fazer é escoitar chover. Polo que sea, un gallego recién se levanta, pode escoitar chover. E así que, eu sempre que estou así escoitando chover, o primeiro que penso é ai, fode chinchos, que rápido te fuiste. Non teñes moito Galicia, pero un canto empeza a chover arrancan todos, non se queda ninguno. O fode chinchos é como Ortega Cano.
no le gusta el agua. É verdad. Que din, cando os piñas un día de auga, din, agora xa sei o que é chover en Galicia, é como... Non sabes. Non sabes. Porque a chuvia de Galicia non é de día. A chuvia de Galicia é trimestral. Cando che enganchan 3 trimestres de choiva, aí é cando dis, carallo. É como os autónomos. Claro, ser autónomo un meses, no, 6 años de autónomo, Claro, aí é onde se apreta. Outra cousa que fan, isto igual o cumple David Beckham. Cuidado, Non cumple podendo. Bueno, é verdad, porque se te levantas pola mañá e o primeiro que faz é ir darlle de comer aos bichos. Aí, bien. Aí, bien. Bien. Os bichos pode ser o can, o gato, os pitas, os becerros, o que sea. Aí, bien. Bueno, eu non creo que non convalide darlle de comer ao can. Home, sí. Ten que ser un animal comestible. Para que convalide. Vale. Un galiño, un porco, un pavo. E así como echos na alarma, dicir, ¿dónde me cago en Dios está a terceira guerra mundial que ramble con todo por non terme que levantar máis da cama, joder? É verdad. Pois, por exemplo, Pedir por elas é moi mellor. pedir por unha jarra que xa pode con todo para non ter que ir a traballar. Tampouco xa podar con todo. Bueno, simplemente que caia nas fábricas. Claro. E pois non hai onde ir. Exacto. Vai dicir que cae unha bomba na finxa, é un putadón, pero bueno, ese lunes non vas traballar. Como estás vendo, eu, as miñas técnicas de pola mañán son todas moi finas e moi antiblasfémicas. Sí. Eu creo que tamén o que podes facer é levantarte e comer un tazón de leite cun paquete de galletas. Es por dicir, dame a barriga, non sei por qué. Claro. Eu ando moi cansado, de que será? E despois o que podes facer tamén é, así, recién levantado, podes CD de Ana Quiro, uns zocos e veña, a chollar. Bueno, isto xa eres dos que vota ao bloque, claro. Eso xa é para o lado do gallego un pouco máis concreto. Sí. Está moi ben. Non se me ocurre nada máis de gallego recién levantado. No, a verdade é que O non. resto xa serían universales, como masturbarse. Pola mañá. É que xa que está así, aproveito. Que di, vas co chollo empezado. Pois estes son os nosos consellos para David Beckham. Para que vuelvas a ser gallego. Porque levas unha época, amigo, que vamos ter que quitar do cuadro que temos aquí. Aunque macho, a mí sabes que máis me jode? A mí o que me jode que teño a camiseta que usa o nombre. Já gastei os cartos, así que ahora espabilenme. Pero, Non me fajas un Shakira e te volves insoportable. A mí ahora que metín cartos. Pero se lle quitas varias letras a Beckham, se queda che camiseta de Bea. E que veas aí así famosas que poideu idolatrar. Non sei, vai a cambiar o nombre. Pero por 60 euros dunha camiseta vale a pena. No, pero cambiarme o nombre non, pero fájome fan dunha Bea. Beatriz Luengo. Upadans, mi má, que era a peor de todas as de Upadans. Pois sigue con Beckham. Sigo con Beckham, peor porque era- non hai Beas famosas. Como que non? Bea... Bea, anda e gatea. Ai, Bea non era a de Gran Hermano, a que era a militar. Bueno, mira. Que máis queres? Bueno, vouche contar unha historia que me pasou outro día. Ajá. Mira, contame. Mira, vai outro día, e ve a miña irmán e a min, e que as miñas historias son as que che pasan entre familia. Como los mejores amores. Diría os Borbóns. Dime outro día a miña irmán, queres estas perchas? Eu, non, xa teño perchas. E dime, é que estas son máis bonitas. Primeira noticia, máis bonitas, unhas perchas. Iso é como tatuarse o intestino, non o disfrutes nin ti. Unhas perchas bonitas, que son unhas perchas bonitas? Para que queres unhas E perchas? aparte que teño que quitar toda a roupa do armario para volver a poñer as perchas máis bonitas, unhas perchas. Que están debaixo da roupa. Que Non unhas ve ninguén. perchas. E dixo, para que quero unhas perchas máis bonitas? Pero claro, isto fíxome reflexionar. Cuidado, que estés reflexionando, eres como un mono con unha escopeta. Dai-me conta de que hai xente que se preocupa moito de cousas que non lle importan a ninguén. Ajá. Por exemplo, a xente que fai programas para a gallega non lle importan a ninguén. Quero dicir, pero menos que están aí preocupados por ese tema, ainda que ninguén lle importa. Bueno, en fin, outro exemplo. Xente que non queda para cimbrear, para follar. Sí, sí. Vale. Conozco o tema. Xente que non queda para cimbrear e non leva bragas rotas. Oh, En outra orden de las palabras. Xente que non quedou para follar e leva bragas limpias e enteiras e sin romper e sin estar descoloridas. Que dis ti, por qué? Se non chas vai ver ninguén, para que
que levas as bragas boas cando non chas vai ver ninguén? Xa sei que me ides dicir, home, pero que si tens un accidente. Vas ao hospital e tens que ter unhas bragas limpias, e novas, e sin romper. Coño, teño un accidente! Non será normal que no puto accidente me rompan as bragas. Claro. Hostia, o sea, que teño un accidente, teño un hostia no coche, 27 voltas de campana. E as bragas inteiras, limpias e sin romper. Hostia, facer do coche do material das bragas. No. Correcto. Dijo, a ver se estou equivocándome. No. Eu creo que estou indo polo camiño correcto. Sí. O sea, é que non ten sentido en ninguna clase. Non quedando para el acto sexual, pa que? Pa que desaproveitas e pos unhas bragas novas? Pa que? As bragas novas son pa cando alguén xas vai ver. Non. Eu tamén fago eso, as bragas. Pero hai xente que é así, macho. Que preocupase de cousas que non lle importan a ninguén. Pasa moito no traballo, non? Vamos a ter unha reunión. Unha reunión sobre os informes de contas da empresa. É ás 11. Ás 11 menos 10 sale un iluminado dicindo: ai, é que non lle fixemos portada ao informe. Ti és tonto. És tonto ou faste? Non lle fixemos portada. Portada? Que lle importa a portada? Joder! O sea, non estamos mirando se as cuantas están ben botadas. Que era importante. Que era importante. Ninguén mirou o resultado. E, sin embargo, ai, que non lle temos portada ao documento. É xente que... A ver, tonta perdida. Como che dizer? Estás en cosas que non son importantes, vai ser máis importante, joder. É o mellor dinche. Claro, bueno, pero que fonte imos utilizar? A fonte que está ao lado do campo de fútbol. Non, menor, refirme a que fonte, a que tipo de letra. Vai tomar polo comigo, que importa o tipo de letra? Joder, ti escribes cousas que hai que escribir listo. A mí a única letra que me importa é da hipoteca. Non, pero que che preguntan cousas, ai, que tipo de letra uso, que fonte de letra... Pero vamos a ver. Xente que non se preocupa polo realmente importante, que se preocupa por chorradas. Eu estou en contra de perder o tempo en chorradas, desde aquí o digo. Ajá. Porque eu son galega. E eu non teño tempo. Así que, dende aquí, dende todo mal, acabo de decidir, por unanimidade, que lle declaro a guerra aberta ás perchas bonitas. E declaro a guerra aberta a perder o tempo en chorradas e en porquerías que ninguén vai ver. E que a ninguén lle importa. Pode ser que fixeches 25 minutos de declaración de intenciones e de discurso para poder levar as bragas rotas e que ninguén te mire mal. Correcto. Pois a mí pareceme ben. Eu estou no teu barco. Ti entendesme o que te estou explicando? Con a mão no corazón? Sí. No, pero que doxe moi ben. Quero dicir, eu sou unha persona que seguramente... Pero por que te me preocupas de cousas que non son importantes, joder? Sí que é verdad. Esta xente que é... que non son gallego, non pode ser gallego. Aí sí que lle voy a quitar o carné de gallego. Quer dizer, o gallego é funcional. Pero sabes o que fai moito? Isto veselle moito ao que ven de fora. Claro. A gobernar unha empresa, sabes que sempre hai algún que venche a gobernar a empresa que ven de fora. Moito se lle nota que vai ao que non é importante. Había que cambiarlle o logo. Pa que? O logo non fai portas. Haberá que fazer cousas que funcionen e que dean cartos. Hai que baixar o sueldo aos empleados. Bien. Cousas que se noten a fin de mes. A cambiar o logo. Gastar cartos en que? Claro. Había Non, que... entendinche perfectamente. Completamente. É como se Florentino Pérez, en vez de fichar a Mbappé... Vamos a mover papeles. ¡Hostia! A funcionar, joder. No. É como se ti máis eu, en vez de gastar tempo en preparar este programa precioso que temos, estamos pendientes de que mantelimos poñer. Espera. Sei que estamos facendo vídeos de cagar de outro que non importa a ninguén, e iba a me enfadar, que me deron moito traballo. Pois isto é o que tiña que dicir eu hoxe. Que te parece? O dilema das perchas, vou dicir unha cousa. Perdona, non é un dilema, é unha metáfora moi super filosófica, Sí, É como... chamase dilema. O dilema das perchas, ojo, non quitando de que seas tontísima, ten moito aí... Ten moita lógica de toda a clase. Sí, sí, sí. É unha reflexión. Sí. Cuidado. No, eu non entendín, a verdade. Estou dando a razón, pero non sei de que pasa. Ti tiveste algunha reflexión esta semana? No. Por que? Eu intento non reflexionar. Que as palabras con X son moi peligrosas. Por que?
As palabras con X. Son peligrosas. Se pode dar a volta á lingua e morres afogado. Esa é unha... perdón, non. Esa é o medo que lle meten a Horta de Madrid. Ai, é por eso que non diga X. Claro, esa é como... Claro, como cando che din de pequeno, aí ven o lobo, sabes? Pois a Horta de Madrid díxelle, se dice X, pode che dar a volta á lingua e morres afogado. E por eso non din. É como eso, o home do saco. Como un trao de tragar os chicles. Claro. Non trajes as pepitas da mazá. Son mitos que se lle din aos madrileños, aos nenos madrileños, cando son pequenos, para que non dixan X. Como cando teus pais dicían, non traje as pepitas da mazán que depois creceche un árbol na boca, e en realidad o que querían era comelas eles. Eu, de verdad, vou te dizer unha cousa. Eu escoito podcast así de vez en cando porque... O noso? Non, home. Ai, que chuete tan mérito, tan mérito. Dos de verdad, home. O noso tamén escoito, que me gusta muchísimo. Pero, ai, é que non sei... Outro día escoitei que Berto Romero e máis André Buenafuente falaban de que despois se escoitan o seu podcast. Ajá, ai sí. E Buenafuente dicía que el se ría moito consigo mismo. Hijo de puta. É que, sin embargo, Berto dicía que el juzgábase. Ai sí. Sí. Ostras, podemos facer un... Podemos falar deso. Juzgaste ou disfrutaste? Eu disfrútome sempre. Sí? Sí, eu non me juzgo. Eu non me juzgo. Eu digo, eu vexo e me digo, Dios, que guapa estou. que é algo que nun podcast que é de audio ni importa nada. Pero, está Mierda! Ai, pois entonces non sei. Por exemplo, que ti te maquilles para o podcast é desas cousas que dis aí de inutilidades que non importan a ninguén. Non me maquillo, solo me perfilo os labios. Solo que mos perfila hasta a frente. Esta xente que che di, non estou maquillada, levo o labio super... Pois eu non estou maquillada. Ah, non? Non. Ostras, que guai. Eu estou... É así de naturaleza. Ah, pois que moi ben. Se fora influencer diría que é no make-up. Vou facer o típico chiste de... É natural que teas así. Ao maquillarte, o natural é que Eu vexome, sempre me juzgo moito, pero a veces disfruto-me cando me despisto. Como cando te despistas. Claro, eu estou me vendo e estou dicindo, aí mal, aí, iso tiña que estar mellor, eso tal. Pero se de repente me abstraigo por outra cousa, porque tengo un son de pensamentos abstractos, e non sei que son eu, a mellor fajo-me gracia e rimo. En plan, que gracia de ti, bueno, era eu, non estou tan ben. Pero ti estás loco. Sí, é a miña característica principal. Mi má completamente. Eu estou moi loco e teño moitísimo vello público. Ah? Son dúas cousas que teño que son inútiles. Pero bueno, teñoas. Hai que fardar do que un ten. Moi ben. Vale, pois nada, despois deste dato, seguimos. Eu non tuve ningunha que te dixeches que tuveras. Reflexión. Unha reflexión, non tuve unha reflexión. Eu inventei un término. A modo, Sí. Que vas a inventar ti? Inventei nueva. Sí, pero non o inventei como fan os que traballan na televisión que ven en Twitter e despois repiten. No, eu inventei de verdad, de que se me ocurreu a min. Diste que non está facendo televisión en base a memes de Instagram? Sí, e de Twitter. Pero Que é peor ainda. Claro, de Instagram ainda menos mal. Bueno, o caso que ti acordaste, e ti, bueno, ti sabes que os cómicos todos da meseta Ai, sí, esa xente. falan sempre de facer un perfect. Ai, sí. E é algo que xa está como na cultura popular, un perfect. Sí, sí. Que é cando vas ao baño, cagas, e ao limpiarte, o papel ven limpio de todo. Non o manchas. Quero dicir que o teu cagallón resbalou polo ano como un tobogán e E non manchou nada. non manchou absolutamente nada. Correcto, sí. E iso chamanlle un perfect. Vale. Que ven dos videoxogos de pelexas, que son estes que hai un aquí e outro aquí e pelean, cando ti lle ganabas ao outro sin que che tocare, sin che quitara nada de vida, entón facías un perfect. Que puña na pantalla ali. Perfect! Vale. E dei ben dei. Así, todo que friki son os cómicos, non? Sí. A verdade. E malolientes. Pois eu veño a acuñar un novo término para unha realidade moito máis dura. Okay. Porque os cómicos de Madrid sempre falan das cousas boas. Ai, fixen un perfect que mola. No. Aquí en Galicia o que nos pasan son cousas malas sempre. Entón eu veño a acuñar un No, término. a ver, en Galicia non, a xente normal non nos pasan esas verdad. cousas. É a xente normal. De feito, eu na miña vida perfect nunca. De pasar o papel, pode ser que non pasara porque me olvidei e dicir, fixen un perfect e ir cascachar.
Sabes que hai xente que ve o podcast mentras almorza ou cea, bueno, vai ser un tema bonito. Va, pero mentras bueno. non se nocilla. O caso, hai unha realidade moito máis difícil, moito máis jodida, que é a que veño a cuñar eu aquí. Antes, nos xogos de peleas, había unha cousa que se daba moi poucas veces, e que había que, eran momentos moi complicados, que era cando ti estabas na pelea, e entonces estaba todo tan axustado que vos dabades unha hostia a un e o outro a ti, e entonces morriades os dous á vez, e non había ganador. Era o que se chamaba double KO. Doble KO. Doble KO, é dicir, que morremos os dous. Claro. Vale. Pois ese vai ser o novo termo que vou acuñar eu, o termo double KO. O termo doble KO. Para cando vai ser ese termo? Para cando botas unha cagada máis sucia que un central do Getafe. Sabes? Sabes o que che falo, non? Esa cagada que non é que manches o papel, como digo, non, que manches a plaqueta. Esa cagada que dis, agora non vou meter que duchar, efectivamente. Pero non na ducha, sino que a carchas. Sabes esa cagada que estás cagando e dis ti, aquí tiña que vir leña e está vindo serrín. Entendes o que che digo? Conozco. Pois para esa cagada vai ser o término double KO. Doble KO. Por que digo double, se non falo inglés en mi puta vida? Pois vai ser doble KO. Sabes, que botas o papel tipo aí e dir, eu cando comín crema de verdura. Ese é o doble KO. Así que, recordade, cando vos pase eso, tedes que dicir doble KO. Cando que xa sales do baño, xa te ve a xente que sales todo sudado, mal, con mala cara, que te sintes sucio, e dis ti, e cando te comín fajitas, doble KO. Fun ao kebab, mandei 2 e ora un doble KO, macho, que imos ter que cambiar o suelo, cambiar os azulejos todo no baño, porque isto xa non hai que no remonte. Onte vin aquí con Matamoros desnudo e vomitei. Non ten que ver, pero seguramente pasa. É un dos medos que teño ver aquí con Matamoros desnudo. Desnudo, concretamente? Sí. Creo que vestido disimula. Crees que con Matamoros ten máis ou menos vello público que a ti? Moito menos. Ese vai depiladito hasta o último centímetro. Tens razón. Hasta o cu, hasta o ano. Sí. Hasta o que ven. Vale, pois nada, ese é o meu término. Quero dicir, eu creo que despois disto, o sea, o que estamos facendo nós polo vocabulario deste país é unha porquería. Eu creo que nos van ter que poñer unha silla na Real Academia Galega. Porque che dá unha silla. Sí, e van a ter que poñer contra a parede. Vas a ir castigados e quietos. Pero que che dá unha silla, a mí pareceme moi fuerte que che dá unha silla. Eu vou dizer unha cousa, unha forma de acabar cos criminales era darlle unha silla na Real Academia. Por qué? Porque non faz nada. Entón hai un tipo que anda asesinando xente, dalle unha plaza na Real Academia e para, porque ali xa hai cero actividade. Entón, por non facer nada. Que ben nos vía que Pablo Motes fora da Real Academia. Porque estuvera aquí un pouco. Deixámoslo aquí logo por esta semana, que che parece? Fantástico. Bueno, pois vémonos a semana que ven, ou a seguinte, ou nunca. Quen sabe? É bonito desto. Vémonos a semana que ven. Como eres tú? Chausilles? Por mí xa estaría chausilles. Nunca me acordo, mira que levamos 2 anos. Sí, tal luego. Joder, macho.